Boa tarde, gracias por acompañarnos hoxe. Eu nesto non son experto, punto 1, vale? Por iso lle pedimos a Golpe que viñera, porque nos parecía importante que unha persoa que sí que sabe máis destas cousas falara. Conste que levo máis dun ano intentando enterarme desto, e non porque fora a poñerse aquí, sino porque os que me coñecen de Allariz saben que eu son originario de Lugo, ainda que leve 24 anos vivindo en Allariz. É unha planta que falou antes Golpe, en Lugo, que é a de Coeses, onde está a Nova Fixa en Lugo, o matadeiro de Coren, que hai en Lugo, está o Carón do Vilar, que é onde está a casa onde vivían a miña avoa e a miña tía avoa, que ahora mesmo a temos alugada. Se isto fora adiante, evidentemente, deixaría de estar alugada, porque estaba a 150 metros de onde querían poñer a planta de Lugo, vale? Esa planta era unha planta que era a mitad desta, eran 80.000 toneladas, podedes buscalo, hai moitísimo, podedes entrar en internet e ver o que se fala desa planta de Lugo, de Coeses, porque se pelexou moitísimo para que non fora adiante, vale? E era, xa digo, a mitad desta. Estaba pegada ás casas, a casa da miña avoa, a 150 metros dela. E unha cousa que ao final se viu nesa loita que houve en Lugo, e que ainda siga vendo, porque teñen medo de que a retomen e volvan a intentar poñela, é que a forma de parala foi Confederación Hidrográfica. Os vertidos que facía esa granxa, esa planta de biometano, Confederación Hidrográfica determinou que non cumplían os parámetros legais para poder metelos a un regato que pasaba por ali por Coeses, non? Que excedíanse na contaminación que mandaban ao río. Vale, por que falo deso? Pois mirade, porque esta planta, esta que queren poñer aquí, fala dunha cousa moi curiosa, e é que é a única que ten unha tecnoloxía igual a outra que hai en Navarra, que vos convido a que entredes, que se chama Valle de Odieta, SCL, que é a cooperativa que falaba Golpe, que ten 7.200 vacas en produción, vale? Esa planta funciona única e exclusivamente cos residuos da ganadería esa, máis o que lle tenden que meter de ramas, etc. Vale, pero esa planta ten unha característica, é que o goberno navarro, non sabemos por qué, e era o que decía Golpe, que eso legalmente non hai por onde atalo, pero se vades ao proxecto, e eu convido-vos tamén a que leades este proxecto, todo se basea en que lle den un permiso igual que a que lle deron a Navarra, e que a partir de aí, entonces, o que é un residuo, o que en Lugo, Confederación Hidrográfica, dixo que non se podía verter ao río, neste caso, que en vez de ser un residuo, sea un biofertilizante que se poda usar non se sabe onde, porque o outro problema, que era o que trasladaba Golpe tamén, e que eles insisten moito, o outro día, cando vi a noticia na Voz de Galicia, xa dixen, joder, a primeira, nos dentes, porque falaban de que isto solucionaba os problemas de contaminación. O problema que hai na línea é de nitrato, é unha contaminación por nitróxeno. No proceso de biometanización está clarísimo que non se elimina o nitróxeno, eso ten que quedar claro, vale? Eso é indiscutible, o sea, é unha premisa básica. Non hai quen poda decir que neste proceso o nitróxeno desaparece. O nitróxeno o que faz é, se antes estaba nun cacho como esta mesa, pasar a que este nesta mesa pequena. Vale? Entón, tes o mismo problema, moito máis concentrado. É máis manexable? Pois ao mellor sí, pero o que está claro é que non se vai poder usar nun territorio que xa está con problemas de contaminación por nitratos, non? E o que dicen eles é que as augas estas que xurden do proceso se van a usar para regar como fertilizante, supónse que as fincas do lado, non que digan que as van levar a Murcia. Non sei se me explico, non? Entonces, claro, eso para min é unha das claves de que isto non ten xeito. Eu xa digo, e non estou en contra da biometanización. Como decía Golpe antes, de verdade, o sea, eu creo que é algo, unha solución razonable, pero claro, razonable se se fai mesuradamente e relacionada coa propia produción, non? Coas propias granxas ou matadeiros, etc. Falábamos, 140.000 toneladas, vale? Que teñen que entrar de residuos orgánicos, dos cuales, o que pon o propio proxecto é que 84.500 serían para unha fosa de purins,
de xubos, que ali chamanlle xubos, nos aquí máis ben chamamos de purins. Bueno, pois eso serían 84.500 toneladas de purins e 55.500 de residuos sólidos, que podrían ser gallinaza, que podrían ser patacas, que podrían ser, vale, todo eso, vale? E despois habría outras 26.000 toneladas que serían de estructurante. O que lle botamos nos en Allariz, por exemplo, aos composteiros, que son restos de madeira triturados e cousas así, non? Esos serían 26.000. Esos non terían problema, evidentemente, pero son necesarios para o resto do proceso. Sin eses, o invento non funcionaría. Vale. Hai cousas que a min, home, me chaman a atención e que incluso me parecen un pouco insultantes. Por eso vos convido tamén a que leades o proxecto. Lédelo, sei que é algo denso, porque a verdade é que eu me pasei 2 tardes lendo e non acabei de lermo, pero bueno, claro, son moitas páxinas, se meten palla e meten de todo. Pero hai alguna cousa que, claro, un dos motivos, a ver, fixeron un análise curioso, dicen que hai 2 alternativas, que aparece aí no mapa tamén, no outro, que hai 2 alternativas. Fixeron un estudio a ver se era mellor poñela aquí ou en Vilar de Barrio, vale? E ao final acabaron determinando que era mellor aquí, porque había unha distancia maior aos pueblos, a distancia podía ser 100 metros, entre unha cousa e outra, e despois que sí que esta estaba mellor comunicada ca autovía. Bueno, eso pode ser verdade, eso non hai que dicir o contrario porque é certo, non? Pero bueno, aí Golpe foi moi bueno, vou a ser máis malo, e claro, el fai a traza do quilómetro ese ao redor desde o punto medio xusto. Eu fixena dependendo da esquina, non? Porque claro, como o bicho como é tan largo, claro, depende de onde estés, son 300 metros de diferencia. Entón, a min sáleme que hai pueblos que están a menos de 1000 metros, claro que sí, a Brandela e a Pena. A Graña, a Chousela, Zaragoz, despois Zaragoz, Casnalova, Arcos, no, esos están a menos de 2000. Casnalova, Arcos, a Fontela, Piñeira de Arcos e Bustelo están a menos de 2000. Vale? Todos esos núcleos están a esas distancias que vos falo, porque depende de onde collas o punto que mides desde o centro, non? Pero, que dicen no proxecto? E iso é o que vos quería decir. Dicen que esta é unha zona boa, porque se espera pouca protesta por parte da poboación. Poñen no proxecto, O sea, non vos lo digo eu, podedes ler, vale? Claro, porque eles buscan zonas onde efectivamente non haxa conflictividade. O que me chamou a atención é que o puxeran, porque é un pouco así, pues eso. Entonces, e iso está escrito, eso está escrito aí dentro do proxecto, non? E despois hai outra cousa, aí no mapa non o vemos, hai unha figura que hoxe chamei a Confederación Hidrográfica, a ver se mo aclaraban, e espero que mo aclaren ao longo destes días, porque eso, eu falaba coa xente, cando, a raíz do venres, non? Empecé a preguntar, o Diego de Coedo, por exemplo, decían que eso non é que sea inundable, que se inunda todos os anos esa zona está enchoupada de auga, non? Pero a Confederación Hidrográfica non o determina así. O sea, a zona inundable que a Q500 queda a 300 metros aproximadamente. Eso que sí que ten unha protección que se chama EDAS, que é relativo á defensa das augas subterráneas. Vale? Esa figura xurídica que ten Confederación Hidrográfica, ainda non sei moi ben hasta que punto permitiría isto. Independentemente disso, se estamos falando de que todo o mundo sabe que esa zona se inunda de auga, e estamos falando de que vamos facer unhas balsas, que algunha delas chega a ter 1 hectárea de boca, vale? Parece, eu non digo que vaya a pasar, pero parece que cando se inunde, a merda vai para fora, non? Eu digo así, home, ten toda a pinta, porque a ver como fan para que a Lagoa da Antela, cando chove, non lle entre auga. Se o saben, xa lle poden dicir aos pataqueiros, e ao día seguinte, seguramente, están copiando o sistema, porque o problema que hai cando non se dá entrada nas parcelas para sementar ou para retirar. Entón, eu creo que iso é un dato tamén importante. Despois, o que falaba Golpe dos cheiros, evidentemente, sí que os vai a ver, hasta eles o poñen aí, non é nada inventado, poñen eles mesmos no proxecto, e eu insisto, eu espero ter, porque agora intentei falar con Navarra e espero que me den algunha pista máis, sobre isto do Valle de Odieta SCL, que é a explotación esta de 7.200 vacas, que ten
esa planta de biogás que lle sirve, neste caso a ENCE de modelo, vale? Porque isto antes estaba unha empresa de Ourense, foi a que montou, e por 1.200.000 euros vendeulle a idea. Que eu tamén vou a ter ideas, porque se vas comprar 1.200.000 euros, non está mal, o sea, porque a empresa daqui, que era Sertogal, vendeu unha idea, non tiña nada máis que a idea, e vendeu ya a ENCE por 1.200.000 euros, que está ben pagada a idea, eu xa digo, eu tamén quero ter ideas. As miñas non son tan boas. Pero bueno, ao final ENCE paga eso, e pago en base a ese modelo que vos digo de Navarra. Se entrades, vades ver a páxina web de Valle do Dieta, é unha páxina moi chula, non? Onde falan das maravillas que teñen ali, que é unha biogranxa, que produce biometano. Por certo, ali dicen solamente que teñen 6 empleados, e eu estimo que a planta debe ser casi máis grande que esta, porque 7.200 vacas non sabedes a cantidad de merda que produce, son unha puñetera barbaridade. Eu estimei en torno a 200.000 toneladas, posiblemente. Pero o tema é que despois, se furgades algo máis, eu estou enfurgando un pouco, mandeivos a vos os recortes, esa planta está denunciada por non sei canta, o sea, non só a planta e a granxa, porque claro, está denunciada diante dos tribunais, bueno, ten muitísimos procesos administrativos de denuncias por infraccións legais relacionadas co medio ambiente, e despois judicializa todo, non? Ela o que fai é defenderse judicializando todo, levando aos tribunais, e que os tribunais definan cando sexa, que sabemos que eso tarda, non? E despois, unha última unha pequena brincadeira, xa para non poñernos así tan tal, e é que eu, cando me mandou Sonia o recorte, non, de que estaba a planta esta aquí, o primeiro que preguntei foi donde. E porque eu estaba ca mosca detrás da orella tamén de Casnalova. As cousas como son, porque sabedes que hai unha zona industrial, tamén pasa por aí o tema de biogás, e eu cando supen que era por aquí, sinto dicilo, pero dixen, bueno, nin tan mal para Allariz. No, entendámonos o que quero decir con isto, non? O sea, nós estamos dispostos a axudar, pero claro, joder, imaginádevos, Allariz, Casnalova, caída de augas para onde vai, vale, vainos directa, é así de claro, non? Entonces, está claro que que quero decirvos con esta reflexión? Que o primeiro que se me pasou pola cabeza non é que maravilla que a poñan cerca de nós, non? Se a puxeran aí, diría, hostia, para Allariz bon non me parece que sexa. Entonces, eu creo que esa reflexión é trasladable aos que estades máis preto aquí. É o que quero dicir con isto, non é que me alegre que fora para ningún lado, pero bueno, que a min, particularmente para Allariz, me parecía un prexuicio bastante grande, máis que un beneficio, que a puxeran encima xusto nosa. Agora, moveronga máis para aquí, sigue estando moi cerca, pero non está xusto encima nosa. As cousas son así, a nivel real, non? E despois, insisto no tema dos que a min mátame, eu non entendo como poden decir que o que en todos lados é un residuo que teñen que facerlle un tratamento nunha depuradora e que aínda facéndolle o tratamento na depuradora como plantexaban na de Lugo, Confederación Hidrográfica dice que eso non é válido para mandar a un regato, e por eso agora mesmo está parada, e aquí dicen que non hai problema ningún, porque eso en realidad, por arte de Birli-Birloque, se convirte en un abono líquido cojonudo, biofertilizante, e entón se vai poder usar, e xa non hai problema, porque como non vai haber que vertelo, que o que se vai facer é regalo, non? Ainda yo han comprado. Entón, claro, eu creo que eso, incluso o falábamos antes, legalmente é algo máis que discutible, non? E despois a outra parte, que se iso realmente é unha zona que se encharca, joder, pois non parece unha zona moi acaída para montar unha planta deste tipo. E a verdade é que o mellor é que non viñeron aquí no inverno e solamente viron eso no verán. Claro, eu que sei, pero eso parece algo complicado. Un dato. Isto publicouse o venres da semana pasada, vale? Para empezar, non estaba disponible, o sea, ti intentabas acceder á información da planta e non podías acceder. Os primeiros días, tal. Creo que colgaron finalmente onte. En calquera caso, o plazo de alegacións, para aqueles que decidan facela, é un mes natural. É dicir, teóricamente, desde o venres da semana pasada, hai un mes
para plantexar alegacións. É verdad que a Allariz sabe ausente, pero era, fixadevos, viñeron a recoller asinaturas contra a que se plantexaba en Carnaloba, vale? Contra esta que eu sepa non houve recoller asinaturas. Pero, bueno, tamén polo mismo que decían no proxecto, se hai unha presión social para que non se faga, e ademais argumentada, vai ser máis difícil que a monten. E o último que quería dicir, é verdad que se me esquecía. Hai unha planta en Sarreaus. Haina. É unha planta en Sarreaus que estuvo funcionando os 5 anos que durou a subvención. Vale? O sea, mentras había que justificala que a subvención aguantouse. Non é exactamente a mesma tecnoloxía que esta, é certo. Pero sí que era para o mismo que isto, era para facer un tratamento. E iso, en 5 anos, laca. Vale? O que me dixeron é que non funcionaba espectacularmente ben, máis ben tiña unha serie de problemas. Pero eu tamén digo, se hai unha en Sarreaus, que xa tiña os permisos e que xa tal, que haxa que modernizala e cambiarlle algo da tecnoloxía. Pero está, para que vamos facer unha nova? Non? É que se teño unha cousa aquí, que é reciente, porque eso non é de fai 400 anos, é reciente, e teóricamente funcionaba, e teóricamente, xa digo, é que a mí o que me dixeron que eso moi ben non funcionaba. Coño, colle esa, mételle a nova tecnoloxía maravillosa que vas meter nesta e, en último caso, dalle salida. Que non quero decir tampouco a ver se os desafogados ahora se van botar a min. Pero, non, porque para que vamos a andar montando 50 plantas por aí adiante, habendo outras que acabas de pechar. O mellor é que non ten moito sentido. Entonces, eu o que quero insistir é que, porque despois igual alguén nos dice, joder, e sin embargo defendedes as plantas de biogás. Sí, defendemos as plantas de biogás, e que creemos que é unha fórmula axeitada de facer un tratamento deso que se considera residuos que en realidad non teñen por que ser residuos, poden ser inputs para ese tipo de tecnoloxía, non? O que pasa é que eso hai que facelo donde hai que facelo e coas toneladas, coa dimensión que ten que ter, basicamente para autoconsumo desas propias explotacións. E unha cousa é que fagas algo así para 3 granxas nunha zona determinada e fagas un pouco máis alá outra para esa outra granxa e outra para a fábrica que fai queixo e outra cousa que traigas toda a merda xunta para un punto e que, lóxicamente, maximices os riscos, os problemas, os cheiros, etc. Porque eso funciona así. Cando levas moito xunto para un punto, evidentemente, vai dar moitísimos máis problemas que se iso está distribuído en pequenas plantas de biogás que sí que poden ser razonablemente funcionais. Vale? E non tampouco vou a dar máis a chapa.